Ábrete conto, fala pra min, cóntame as cousas que aínda non vin. Conta comigo. Na casa todos temos unha paixón. Meu pai ten unha. E miña nai ten outra. A meu irmán encántalle a música e cada vez dáselle mellor. Na escola temos toda clase de actividades que poderían ser a miña paixón. Provéinas todas, pero non están feitas para min. En cambio, hai unha cousa que me gusta de verdade: as matemáticas. As matemáticas están en todas partes. Ás veces están agochadas e a min encántame atopalas. O parque está cheo de formas xeométricas. E cando imos ao lago, guindo pedras para ver os círculos concéntricos que se forman na auga. Vivimos nun mundo de formas e a min encántame brincar con elas. Divírteme atopar a curva perfecta. E resolver complicados problemas de conxuntos. Utilizo as mates todos os días. Sei que a miña paixón pode ser difícil de entender. Pero hai infindas formas de ver o mundo. E as matemáticas son unha delas. E colorín colorado, este contiño está rematado. Texto e ilustracións de Miguel Tanco. Música Último tren a casa do Pat Metheny Group. Adicado a todas aquelas amigas que perseguen a súa paixón e acadan as estrelas.